Grazas, Martín. O grupo musical de mulleres galegas Malvela presenta hoxe Raianas, o seu cuarto álbum, unha combinación de temas novos e cantos tradicionais da nosa terra, como o Pim Pirim Pim. En directo teñen máis enerxía e o demostran nos escenarios en cada unha das súas actuacións. Malvela é un grupo de mulleres de distintas xeracións entre os 86 aos 32 anos, mulleres preocupadas por rescatar do esquecemento os cantos bellos de Mos e Porriño. Que a música popular non se perda e que siga adiante, que quede gravada, que quede constancia dela para o futuro, para a posteridade. Conoza a nosa cultura que temos, que a xente o pase ben con esta música que fixemos agora. Raiana é o seu novo disco que hoxe se estrena en Santiago, composto por cancións de Brasil, Portugal e Galicia, e un álbum gravado na súa totalidade ao vivo. Malvela, en vivo no escenario temos outra forza que non temos nun estudio de grabación. Estas mulleres, ademais de criar netos, fillos e atender na súa casa, divírtense moito en riba dun escenario. Nos escenarios moi ben, hasta chegar ali o mellor un poquinho de nervios e de preocupación, pero unha vez estando ali, xa co calor do público e xa os aplausos, nos sentimos, bueno, na gloria. Nos escenarios para nós é o mellor. O mellor son os escenarios. O que non nos gusta moito son as probas de son. O disco, que pretende ser unha ferramenta para que Galicia e o norte de Portugal teñan a través da música relacións cada vez máis estreitas, xa o podemos atopar hoxe no mercado galego.